elevar a conciencia. Fixeronme unha entrevista para Francia, é un festival feminista adicado á muller. Non sei se chamarre feminista, sino que é adicado á muller. Preguntáronme unha entrevista de 11 preguntas, todo o tempo como unha especie de bipolaridade entre homes, mulleres, homes, mulleres, homes, mulleres. E eu contestei que é unha casualidade xenética ser home ou muller. Se ti te decatas de unha minorización, é completamente ilóxico que por a defensa dunha minorización estés minorizando outras persoas, outras vidas, outras formas. Entón, xa no profundo, non nesa luita que non sei a que lle interesa a bipolaridade, a min non, entro nela como humana, porque son unha pequerrecha, pero este tema fala un pouco desa sensación de soidade e o que sería o interno, sin ter nada que ver de cores, nin de xéneros, nin nada de nada. Pensei que estaba unida, non era así, e non me podía mover, e non podía respirar. Pouco a pouco, botei vos veciño a andar, erguinme a modo, mirei, non sei, non me podía creer, aquelo todo meu ser, e outra vez sen respirar, e sen me poder mover. Como que vive na unha sen gravedad, saes pra terra e parece que non te podes mover e non podes respirar, non te podes mover e non podes respirar, respirar, te podes mover e non podes respirar. Como que vive na unha sen gravedad, saes pra terra e parece que non te podes mover e non podes respirar, non te podes mover e non podes respirar. Sei o que é o meu ser, sei que está todo en min, sei que logo serei, sinto, xa podo respirar e xa me podo mover, e xa podo respirar, e xa me podo mover. E non podía respirar. Gracias.